Chegamos a Malpica, capital do municipio do mesmo nome que conta cun 6.000 habitantes. A vila é unha península, rodeada pola praia de Area Maior e o porto. A primeira impresión que temos é de que todo xira en torno ao seu porto. As súas casas mariñeiras parecen precipitarse dende as rochas cara ao mar. Ao igual que Caión, Malpica tamén foi un dos importantes portos baleiros na zona. Na actualidade, a súa actividade principal é a pesca de baixura. Achegámonos ao porto, xa que quedamos cun dos motores mariñeiros de Malpica, as redeiras. Pois estamos traballando, estamos na Asociación de Redeiras Sofía e Tal de Malpica, onde a nosa principal actividade é traballar nas redes, aparellos e palangre. Non, sempre foi artesano, de feito, buscaron a posibilidade de que houvese máquinas para facer este traballo, pero non lle resultou ben e seguir sendo a man artesanal a que tire para diante, a que desenvolve o traballo. Si, nos acabamos de finalizar un proxecto que foi presentado a través do GAC, onde é o recoñecemento social e a profesión de redeiras, non? A profesionalización. Entonces foi xunto con outra asociación, neste caso a Illa de Corme, de Corme, onde se levou a cabo ese proxecto a través do GAC. Ese é un proxecto que nos vale que para o reconocemento da profesión de redeiras. A asociación traballa cas artes todas, traballa cerco, palangre e artes menores. O que pasa é que o cerco, lógicamente, aquí na caseta non o podemos ter porque é un sitio reducido e traballase nos portos ou na nave. Utilizamos a nave ou os portos. A nosa xente traballa máis por fora de portos de aquí de Malpica que en Malpica. E as que o resto, pois traballamos un grupo na asociación porque decidimos que sería un punto onde somos máis visibles hacia o público, onde estamos en máis contacto con eles que nas propias casas. O resto da xente sigue ejercendo o labor na casa. Entonces traballamos artes menores como vetas, palán ou volante, volantín, todo o que é tipo de aparello de pesca e palangre. Isto que estou facendo é un palangre. Entonces isto vai para pescar merluza, sobre todo, o ranxó. Vai nunhas medidas que ten que estar bastante exatas, despois vai ter que estar moi perfecto, que non poden moverse estes nudos, que se chaman trincas ou nudos, e ten que estar moi sujetos para que os peixes ao tirar non nos movan, senón xuntarían todo, facerían todo un revuelo. Entonces non pescarían, entonces hai que facer bastante forza, ter máis ben práctica, práctica, máis ben, que facer isto, eso, entonces agora apretas moi fuerte. Entonces as máquinas isto non chegan a facelo perfecto, entonces ten que ser as persoas, as redeiras, as que teñen que facer isto. Porque isto ten que estar moi sujeto. Por que hai que vir a Malpica? Porque é un sitio dos máis bonitos que hai. Hai sitios moi bonitos, pero Malpica é o principal. Malpica está situado, como antes había cando baixabas a Malpica, chegabaste, pois encontrabaste un cartel que poñía Malpica da vida na vila da Costa da Morte. Entonces, por ser unha zona, como se di, por todo a relación que ten, como son as Illas Isargas, a Playa Maior, as redeiras, porque iso é moi bonito velo, a xente chamalle moita atención, a xente que ven do País Vasco, que veñen madrileños, que veñen de Andalucía, pois extrañalle moito, franceses, o traballo que nos estamos desenvolvendo. Entón, é algo que eles lle chama moito a atención, de feito hai moitas zonas que non existen redeiras, entonces eles pois gustalle ver como nos traballamos, incluso che preguntan, recordo algúns nenos que cando veñen así tamén en grupo, pois gustalle que lle fagas unha pulseira manual, non? Entón, é como se fai. Bueno, pois algún grupo tamén de persoas de terceira edad que teñen chegado aquí,
pois encantáballe Malpica, porque é un pueblo pequeno, que é moi acolledor, gustalle a xente, gustalle as comidas, gustalle todo, non? Pero tamén lle gusta estar en contacto coas redeiras, porque din que eles sempre pensaron que as redes, que o peixe que existe no mar, que se collía sempre con unha rede. Non sabía que había distintos tipos de aparellos de pesca, e según o aparello que utilizas, pois pescas unha especie ou outra. Entón é algo desconocido para eles. Que, sin embargo, din que están comendo peixe todos os días, pero que non saben como se captura o peixe. A Lonxa. Este é o centro comercial. A Lonxa de Malpica é unha das máis importantes da zona, e xunto co Muro da Coruña é onde máis peixe se despacha. Puidemos comprobar como se fai unha subasta, e incluso tivemos a ocasión de poder observar os expositores frigoríficos que teñen para as distintas especies. Un proxecto que foi financiado polo GAC 3 Costa da Morte.